Falamos agora con Fina Paulos. Ela é profesora no Instituto de Baio e vén de ser nomeada para ser a mellor profesora, a mellor mestra de todo o país en ensinanza secundaria, en FP Bacharelato. Que tal, Fina? Moi boas. Hola, bo día, bo día. Como estás? Pois encantada. Se te digo a verdade, nunha nube. Algo moi inesperado. É moi bonito que os alumnos recoñezan o traballo que faz. A verdade que sí. Pero a ver, contanos como é isto, porque eso, como é que como se che nomea para estar aí entre os mellores mestres do país? Son os alumnos os que nomean? Sí, o sistema é o seguinte, bueno, ábrese un prazo e os alumnos nomean pois o profesor que consideran pois que merece ser nominado, que sea nominado. Bueno, propóñeno, creo, non sei exactamente cal é o procedimento que les fan, despois dentro da organización de Educa, pois miran os nomeamentos que recibiron e según as opinións que lles plasmaron os rapaces, pois consideran que debes formar parte dese grupito de seleccionados ou non, que foi un correo que me chegou a min hai uns días de que os rapaces pois me habían nominado. Oye, pues... Pero vamos, é todo que eu sei no momento que me chega o correo que me din ha sido nominada a los premios Educa neste caso foron os rapaces de secundaria e bacharelato, é a categoría na que estou nominada. Oye, pois fantástico. A ver, pois contanos, ti das clase de inteligencia artificial. Sí, eu ano pasado, e máis aquí no IES de Baio, estou impartindo en cuarto da ESO a asignatura de inteligencia artificial para a sociedade. Despois, bueno, dou tamén en ciclo medio e en ciclo superior asignaturas dos módulos que son dos ciclos que temos, do ciclo medio e do ciclo superior de sistemas microinformáticos e desenvolvemento web. Cando che den que estás nominada, dinche os motivos, que é o que valoraron os alumnos de ti, ou todo eso non sabes, non che digo? No, eso é totalmente secreto, pero entendo que debeu de ser moi boas as opinións, porque senón non pasas o primer filtro que hai, porque agora bueno, según o listado que saliu, estamos nominados unha serie de profesores a nivel nacional e agora temos un prazo de un mes para presentar os méritos. Hai un baremo, entón nós presentamos os méritos, eles barémanos, despois al outro listado cos 10 finalistas xa definitivos. E de entre esos 10 finalistas pois gañará o que máis puntuación teña. Bueno, pues nada, nos confiamos en ti, estamos aí todo contigo para que estés como mínimo entre eses 10 finalistas e logo que leves o premio, pero... Bueno, pero se permites, xa é un premio enorme que te nomeen, porque xa é algo, vamos... xa te digo que o feito de facer o traballo que che gusta e que encima cho recoñezan os alumnos, vamos, xa me sinto premiada. Bueno, claro. Se despois podemos deixar o Instituto de Baio e Baio en xeral un pouquiño máis alto, pois estupendo. Traballamos por eso, sempre, como dixemos xa noutras ocasións, tanto Óscar como eu, intentamos que mellorar a educación no que nos poidamos. Dentro do ámbito do rural onde traballamos, pois calquer cousiña que poidamos aportar, pois estupendo. Bueno, falabas agora de Óscar, porque xunto con el nestes últimos anos vindes realizando unha serie de proxectos no sector da informática e da inteligencia artificial co que xa vindes sendo premiados a nivel nacional. Pois sí, tamén aproveito e creo que este premio tamén parte del, porque el tamén, se eu estou aí, tamén é por haber traballado pois con unha persoa que dá gusto traballar. Sí. A ver se pon celoso, Pois para o ano teremos que falar con algún rapaciño, entonces, para compensarlo tamén, que seguro que están encantados con el, claro que sí, é un compañeiro maravilloso e dá gusto traballar con el, sí. E bueno, o que comentabas con relación a proxectos de inteligencia artificial, pois sí, levamos un par de aniños enfocando as aprendizaxes dos rapaces por ese eido e estános salindo moi ben. De feito, agora dentro o día 15, 16, 17 e 18 de outubro puximos con dúas rapazas a Córdoba, a un festival de cine. Entón,
Bueno, oye, pues que maravilloso, que eso, bueno, son outra forma de aprender, de adquirir coñecementos, e todas estas actividades a mí sempre me parecen moi ben. Oye, como ves ti, que crees que fas ti especial para poder ser nomeada, para poder ser escollida a mellor mestra de España? Menuda pregunta. Eso o ideal era que contestara un neno, pero se te digo a verdade, eu me sinto moi afortunada de poder traballar no que me gusta. Quero dicir, para min dar clase non é un traballo como tal. Quero dicir, eu veño encantada, ademais teño a sorte de que estou nun centro que dannos apoio para calquer iniciativa que se nos ocurra, calquera actividade que podemos poñer en marcha, sempre temos o apoio de toda a dirección, de compañeiros. Entón, non sei, eu creo que cando faz algo que te gusta e o reflexas na aula, o alumnado se dá conta. Entonces, non sei, eu creo que é iso, simplemente facer o que te gusta, e os rapaces ven que ti disfrutas. Eu creo que iso tamén é algo que les aprecian e tamén lles axuda a vir. Eu quero pensar que nas miñas asignaturas que ninguén ven obrigado, todo o contrario, que veñen moi contentos. Bueno, oye, como ves, que consideras o mellor que se hai moito que cambiar no mundo do ensino? Crees que non evoluciona ao ritmo da sociedade? Crees que sí? Bueno, dedicándote ao mundo ou ensinando o mundo da inteligencia artificial, que agora está tan vinculado tamén ás formas de aprender. Hombre, estamos nunha sociedade moi cambiante e últimamente no que se refire ás novas tecnoloxías aplicadas ao proceso de ensino-aprendizaxe, pois hai montón de ferramentas que poden axudarnos a nós como docentes pois a cambiar o sistema de ensino, a facelo máis motivador para o alumnado, que incluso se decante por tecnoloxías STEM que están hoxe en día. E bueno, iso se o enfocamos, se lle lo plantexamos de cara ao futuro laboral, pois hoxe en día no ámbito laboral hai moitas saídas en todo o que é o tema tecnolóxico. Entón, intentar adaptar o método de ensinanza pois ao que logo se van a topar os rapaces cando saian daqui no mundo laboral. Eu penso que nós como profesores non debemos de acomodarnos na situación que vimos levando a cabo desde o principio. Temos que ir adaptándonos ao mercado, en este caso, pois as novas tecnoloxías que están saindo e que nos axudan. Como ten dito Óscar moitas veces, non temos que tomar a inteligencia artificial ou a tecnoloxía en xeral como unha ferramenta que nos vai quitar o posto de traballo, senón todo o contrario, como ferramentas que nos van a axudar a facer o noso traballo moito mellor. Bueno, pois, Fina, de momento parabéns polo conseguido xa, tanto no propio traballo, non, cos alumnos que estades facendo, este recoñecemento agora como, pois aí nominada para ser a mellor mestra de España, e estamos a espera de agora como evolucione. Cales van a ser os tempos? Agora tedes este período para vos enviar o voso traballo, cando sería, o seguinte paso? Si, se non lembro mal, porque xa te digo, ainda estou nunha nube, temos agora un mes, o que sería todo outubro, para preparar os méritos. Logo, eles teñenos que revisar, me parece que alá por decembro saldría o listado dos 10 finalistas. O gañador, o afortunado ou afortunada, creo que sería lá por marzo nunha gala que hai no Congreso de Educación, no Congreso Mundial de Educación, e creo que ali é cando o din. Pero bueno, xa te digo, para mí xa é un premio enorme este recoñecemento, pero intentaremos deixar a Baio no mellor posto posible. Bueno, pues nos esperemos que así sexa. Fina Paulos. Que os vayan colocar no mapa, exactamente. Bueno, parabéns, moitísimas grazas, e a seguir así, que vemos que vas por bo camiño. Moi ben, graciñas, un